adicción é un trastorno que está recollido como tal nos distintos manuais diagnósticos e caracterízase fundamentalmente pola presenza de tolerancia, que é ter que incrementar cada vez máis o consumo dunha sustancia para conseguir o mesmo efecto, e o síndrome de abstinencia, que son un conxunto de síntomas que son desagradables para a persoa e que lles preocupa cando deixan de consumir. Unha adicción trae importantes consecuencias para a saúde das propias persoas, pero tamén para o seu contorno. Sabemos hoxe en día que hai preto de 8 millóns de falecementos relacionados co consumo do tabaco a nivel mundial. Que ademais deste problema para a propia persoa e para o seu contorno máis próximo, o que nos atopamos é un importante gasto en materia de saúde, xa que un 5,7% dos gastos sanitarios son atribuíbles ao consumo de tabaco. As intervencións cognitivo-conductuais son intervencións psicolóxicas que engloban un conxunto de técnicas que se ocupan de traballar cos pensamentos, coas conductas e coas emocións das persoas, e sempre tendo de referencia o seu contexto. Por que son especialmente útiles cando estamos falando de investigación no ámbito das adiccións? Porque as técnicas cognitivo-conductuais están estructuradas e, polo tanto, poden ser replicables. É dicir, podemos facer ensaios clínicos, ensaios aleatorizados, en donde podemos avaliar a eficacia das distintas intervencións que se realizan, no noso caso, para deixar de fumar. Ben, dende 1984, o profesor Elisardo Becoña ven desenvolvendo o programa para deixar de fumar. Dende entón, preto de 15.000 persoas vense beneficiado deste tratamento para deixar de fumar. É un tratamento que se caracteriza porque é exclusivamente psicolóxico, non se administran fármacos e, polo tanto, hai un aforro de custos relacionados cos fármacos e, por suposto, de efectos secundarios. Grazas a distintos proxectos de investigación, imos incorporando melloras no noso programa, de tal xeito que, por exemplo, nos últimos anos temos componentes asociados á mellora do estado de ánimo, que sabemos que nos últimos estudos realizados o estado de ánimo interfire bastante con deixar de fumar, e tamén, por mor das consecuencias da COVID, as medidas de distanciamento que tivemos que aplicar, comezamos a facelo a través de videochamadas. Deste xeito estamos chegando a toda España. No último proxecto que levamos a cabo, acadamos unha porcentaxe de abstinencia do 70% ao finalizar o tratamento. A verdade é que é unha porcentaxe moi importante. O noso obxectivo, o noso reto é seguir, por suposto, mellorando esta porcentaxe, pero quizáis nos queremos centrar moito máis no tema da accesibilidade aos tratamentos, é dicir, que a xente poda beneficiarse de ter un tratamento psicolóxico como que nos estamos elaborando. Nestes momentos estamos empezando cun novo proxecto que se caracteriza por incluir novos componentes, como é o caso da actividade física, que intentamos que mellore esa porcentaxe de abstinencia que xa temos moi elevada, pero tamén queremos aumentar, como vos decía, ese tema da accesibilidade. Entón, estamos diseñando unha nova app que actuaría conxuntamente co programa para deixar de fumar tradicional. Deste xeito tamén queremos avaliar se a intensidade do tratamento que recibe a persoa relacionase ou de que xeito se relaciona cos resultados do tratamento. Isto vai na liña da intervención escalonada que agora os están poñendo como moi de relevancia no ámbito da saúde mental. É dicir, queremos ver se hai determinados perfis de persoas fumadoras que se poden beneficiar máis de intervencións de menos intensidade, de tal xeito que unha persoa empezaría por unha intervención de baixa intensidade e, se non consigue dese xeito deixar de fumar, se lle aplicaría unha intervención de maior intensidade. Para que serviría isto? Pois deste xeito os servicios públicos sanitarios poderían beneficiarse de intervencións de pouca intensidade que teñen un custo máis baixo.